máis de 200 anos de tradición que ten esta festa dos reis na mezquita. E hoxe o día de que? Pois de pedir aguinaldo. E quen se encarga diso? Os zamarreiros! A que agardades? Imos! Ti eres a primeira muller, non dicíamos, na historia en ser Na zamarreira. mezquita, sí, en ser zamarreira. Me irmão recuperou a festa fai 40 anos e sempre iba de zamarreiro. Entonces eu pensei en dedicarlo así, desta forma, Que bonito. sendo a primeira muller zamarreira. O zamarreiro é un oficio que te nombran os reis cando o día de onte nombrante un oficio. Ti que és? Son rei. Os reis o aguinaldo recollen os zamarreiros. E hai que ir dándolle as gracias á xente. Eso que non fai os reis. Facémolo nós. Vos que sodes? Eu, raíña. Llevo a virreíña. E que diferenza hai entre unha e outra? Ninguna. Antiguamente era a reina solteira e a virreíña casada. Era así, o reis pasaba igual. Entón ti estás casada e ti solteira. Ao contrario. Bueno, as novas xeracións cambiamos todo, non? Como nos dá gana a nos. Vamos a despertar os veciños, non? Veña! Un, dos, tres e... Imos a pedir o aguinaldo. Todos a pedir o aguinaldo, A ver como baila. Vaya aguinaldo que vos deron os maiores daqui da mezquita, Sí, sempre dan moito. Bueno, isto non hai queixa nunca, hai que a xente é moi dada, así que ben. A ver, vostede quen é? O damo da aceitura! Raxuda a defender os ramos, os guardaespaldas dos zamarreiros. Os ramos ven aí detrás. Os ramos son os que presiden o día de hoxe. Vostede que dá de aguinaldo? Contenos aí. Chourizos, lacón, naranjas e viñeiro. Vostede non se viste de zamarreira ou que? No. Yo no. Pagan outro. Eso que pagan os novos. Para un veciño que veña aquí por primeira vez a mezquita, que hai que dar a esta xentiña? Depende, aguinaldo, chourizos, fruta, bebida, diñeiro, de todo. Ata o momento, pois o que máis suelen dar é froita, viño, champán e, sobre todo, carne, abunda a carne da matanza. Amos aí, que traes por aí? Pois mira, bastante sustancia. Chourizo, racois e calorías. E como non pode haber unha festa sen que? Sen a súa charanga. Dádelle, 3, 2, 1...